Estou a moitos quilómetros de distancia nesta terra de Cáceres, terra famenta de auga, pensando que estou con Bosco, aí sentados no campo da Esperanza. Vilachá, Golpilleira, As Calvelas, Sabanda, A Escoitadora, O Vilar, Santa Mariña do Monte. Até 24 nomes para lugares que organizan a vida. Por acó as casas pousan lentas e harmónicas no chan liso. A terra está habitada pola auga, por un vento que non cesa. Por lombas e lendas, por anverso e reverso, pola xente da banda de enriba, coa igrexa de Santa Mariña como sinal, pola xente da banda de embaixo, coa capela da Esperanza e a fonte con seixo branco no fundo que burbullaba area branca. Os homes non miraron nunca nada á volta da capela, din. Viñan, aí había romería, traían ramos, poxábanse os ramos desas cousas que había. Que traían vacas, ovellas? Traían, no, máis ben era vacas. Eu de ovellas e de sajado menudo non sei. Vacas. As vacas, sí, vaya vacas e bois que daquela había. Claro. Eso levábase todo aí na miña casa iban sempre. As mulleres falan de animais, de ofrendas, de vestir a virxe pra festa, da auga que pide alguén que lle traian porque sente achegarse o pasamento. Mais este campo é tamén un lugar de morte, onde Cecilio, aquel rapaz de Lobeira que veu de romaría, ficou para sempre. E como memoria ficou na pedra labrada cos roseis como dos Castro. Tamén o palco é un lugar de morte para a fonte que o interese privado usurpou enlevando canda si o soño de auga branca, boa para quedar espreñada, que o pobo durante tanto tempo labrou e desfrutou. Así me parecía a min aquela auga que saía tamén do fundo da terra, como se a terra estuvera preñada de auga. Botábame de cando en cando unhas pedriñas de seixo branco. Eu algunha vez quixen collelas, e cando estiraba a mao, a auga paraba. Eu non vira nunca cousa igual, nunca igual.